Hoxe a mañá tiña un comentario nun vídeo ese no que falo de homes que che din que non están á túa altura. Non o vou poñer porque tampouco non quero expoñer a persoa nin nada, pero xa me dou para reflexionar daquela. Eu no vídeo falo de cando un home che di eu non estou á túa altura, en realidade está che dicindo non me vou complicar, vale? O sexa, non me vou complicar. Calquera cousa que ti non che guste ou non che dá, pois eu ou marcharei ou tía, apandas porque eu son así e todo o que xa sabemos. É que pasa moito de homes a mulleres, que eu non digo que non haxa mulleres que tamén son así, pero en xeral os estereotipos e os roles na parella están aí, e eu xa falei, incluso desde ese punto de vista dos arquetipos, non? Como arquetípicamente eles son evitativos, rompen ca responsabilidade do vínculo, e nós somos ansiosas e estamos sempre, sí, tentando que iso funcione. Vale. Pero anotei as cousas que pon no comentario porque me deron para pensar. Di que o discurso está moi ben, pero que hai ruídos. Que hai ruídos no meu discurso. Non é que entenda moi ben, pero entendo. E di, a veces sobrepensamos cando é máis sinxelo. E isto é moi de home. De home cando fala dos seus vínculos cas mulleres. Simplifican. O sexa, ti és moi complicada, aí están os ruídos, estás aí analizando cousas que non sobrepensando, ollo aí, sobrepensar é outra cousa. E todo iso que ti analizas para min é ruído, sí? Porque eu simplifico. E ti és complicada e eles saben como é, eles simplifican. Pero mira se é así, non? Se esta persoa entende e simplifica, é un home, vale? Que fala de que iso que eu estou comentando aí é feminismo malentendido que hai agora. Levamos séculos de feminismo e agora xusto estámoslo malentendendo, non? Porque, a ver, pedir o voto ainda tiña un xeito, non? Pedir poder traballar tiña un xeito tamén. Poder ter unha conta no banco ou poder herdar os bens do teu pai porque non había un home ou ti quedaches solteirona ou estabas viúva. A ver, isto tiña un xeito, aí o feminismo tampouco non se pasaba. E claro, a ver, agora está moi mal entendido, non? Porque agora xa estamos pedindo responsabilidade emocional e afectiva, e joder, estamos pedindo moito. Teño un vídeo sobre isto, non? O uso emocional das mulleres hoxe en día, esa estructura emocional patriarcal onde os coidados afectivos e emocionais siguen recaendo en nós. Vale. E despois hai unha cousa que é quizás a que máis lle compro, fala de narcisismo intelectual, que detectan en min certo narcisismo intelectual. Mira, esta case xa compro. Unha, porque cando facemos cousas na rede, facémolas desde o ego, e expoñémolas aí, efectivamente hai ego, non podes vir aquí e dicir, non, é que eu poño aquí por facer un ben á humanidade. Non, eu poño aquí porque eu quero facer eu, non? Todas as persoas temos unha parte narcisista. O ser humano ten a súa parte narcisista, isto explicou non moi ben Freud, a crianza é narcisista, e isto é supervivencia, e despois isto equilibrase, ti maduras, e isto rompes, mas todos temos unha parte narcisista, todos queremos para nós e buscamos. O equilibrio é que esta parte non o dá. Narcisismo intelectual sería algo así como que ti crees que intelectualmente é superior.
Esta cómprocha porque é certo que se me decido no seu momento a ir poñendo estes vídeos, que ademais antes gravaba de lado e todo isto, porque narcisista sí, pero os medos tamén os temos todos, e xa unha ten unha idade e xa levou hostias, sí? Esta cómprocha, é certo. Hai aspectos a nivel intelectual nas que eu sinto que son unha tipa moi madura, moi capaz, moi traballada mentalmente, moi elaborada e con moi formada, moi cultivada, sí, pero incluso formada, porque onte cando fago este vídeo sobre a profe, eu teño formación en comunicación, non? Eu adiqueime a seleccionar persoal, formar persoal, dirixir grupos, e tamén de cara ao cliente, nas empresas sempre te forman, non? Na comunicación. Sí, considero que é unha cousa que en min xa era innata, non? Son unha boa comunicadora e, ademais, é algo que traballei e que formei. Cómprocha. Sí? O mellor si que hai certo narcisismo intelectual a veces nos meus discursos. Non me preocupa demasiado, son unha persoa que me autoanalizo seguido, por iso son consciente de que ten razón e ademais traballo en manter, non? Ese narcisismo dunha forma san, como autorrecoñecemento, como fago agora, sen caer na soberbia. E despois di, notase que és unha muller ferida. Home, sí. Hai outra cousa tamén bastante habitual, é que as persoas falamos desde a experiencia propia, en cuestión feminismo patriarcado, por suposto, son unha muller ferida, como a tantas mulleres, non? Que temos a veces a sensación de perda de tempo e de oportunidades, pois incluso no ámbito laboral, non? Porque os homes parece que sempre se puxeron un pouco por riba de nós, sí, que ao mellor o ser mulleres, por exemplo, naquela idade na que contan que igual decides ter fillos e o ascenso non está disponible para ti, moitas cousas. E logo na túa vida propia, pois moito tempo perdido, a veces, en relacións, que tiñan moito potencial e o tipo riuse de ti en tu cara. Sí, sí. Mais iso non é malo. Non é malo, precisamente, ti recoñecer esas feridas e saber de onde veñen e falar, a veces, despois de elaboralas, porque eu creo que ningún vídeo meu falo desde a ferida nese plan, porque a min pasoume, nin victimizándome, que mala sorte tiven, porque todos os tíos me trataron mal e non sei que. Pois, creo que non falo desde aí. Falo precisamente desde a madurez de dicir, eu colócome de cara aos homes de outra maneira, porque a miña experiencia dime que tenden a usarnos en todo, non? Sexa a nivel físico, emocional, e tenden a rirse de nós, a aproveitarse de nós, e logo caer en que somos moi tóxicas e que lle damos moitas voltas a todo, daquela que doulle a volta e chego ao que xa me dis de entrada, non? Que sobrepensamos, que é máis sinxelo, máis simple, e aí entra moito, sempre te sintes ou insuficiente, porque non te elixiron, ou non correspondeu o paisano, ou excesiva, porque é que ti pides demasiado, porque xusto moito ruído, é que todo iso que dis estás sobrepensando, ti que és moi exagerada, todo iso. É así, cerroche a rotonda, sí, comproche a parte narcisista, comproche que todas as mulleres temos, que a mí non me gusta dicilo así, non? Esa ferida patriarcal que está aí inscrita desde nenas. Sí, pero non me gusta que os homes
me expliquen o feminismo, ni me digan se eu entendín ou non entendín, porque ser feminista, só as mulleres podemos ser feministas, e, efectivamente, ten moito que ver ca túa experiencia vital como a muller. Unha non nace feminista, unha faise feminista. E faise feminista como te podes facer ecoloxista ou, sí, ou como te afilias a un sindicato porque ves que hai unha desigualdade entre a patronal e o proletariado. E unha tamén é feminista porque percibe esa desigualdade entre homes e mulleres. Sí, máis ou menos. Era todo o que quería dicir sobre este comentario, que me parece que está bastante interesante e que me dou un pé moi isto para falar aquí de por que unha é feminista.